Ángel, que tal andamos? Buenos días. Que tal andamos? Ve que vamos a facernos a mar, non? Home, Viejo eu, a ver que tal día temos, non? non buscamos lo mellor hoxe. Non, verdad, pero non, así que non. Bueno, pues a ver que tal vai a cousa. E o mesillón, que pasa? Gusta a música ou non? Bueno, non ten queixa, Non ten queixa. Crece máis rápido. Moi ben. Aquí, el lago está en movimiento, seguro. Casi que non é Claro, claro. Las corrientes, todo.